Chantada escoitou o venres os sons esquecidos. O multiinstrumentalista e investigador lugués Abraham Cupeiro fixo gozar ao público nun concerto aberto que pechaba unha xornada na que a viaxe histórica polos instrumentos de vento sumou como experiencia e aprendizaxe. Boa parte das dúcias de instrumentos que alberga a colección de Cupeiro soaron a última hora da tarde no auditorio nun concerto patrocinado pola Deputación de Lugo. O cuarteto desta xira ofreceu unha singular actuación. Escoiten e vexan.